Maravillosos mazás que temos nesta campaña recollida na Estrada. Nos seguimos co doutor Viso, imos pasar consulta con él e comezamos falando da síndrome do cu morto. Yes. Sí, dixen así, síndrome do cu morto. En que consiste isto? Sí, logo ten un nome médico que é amnesia glútea, pero morto. Home, moito máis moito mellor, síndrome do cu morto, a mí Sí. gustame máis. A ver, Impresiona máis. ese cu que se vai aplanando, Sí, conozco. Que non ten forma de mazá. que non ten esa forma, pois eso é porque nós temos o glúteo, que está formado por 3 músculos en cada nádega. Bueno, pois xusto aquí está o glúteo medio. E cando pasamos moitas... No, eu xa non teño. Aí. Ah, arriba Xa sí vai que tarde, teño. Juan. Aquí Está, está aí, perdón que lle den a petaca. Non estabas un cu traballado, Non era o micro. Pois ese músculo, cando pasamos moitas horas sentados e tamén a xente que durme en posición fetal todas as veces, se vai atrofiando e se vai adelgazando. E que ocorre con eso? Que vai repercutindo na zona lumbar, nas cadeiras e incluso nos xeonllos, porque ese é un músculo que non só dá forma ao cu, sino que é o que dá estabilidade á cadeira. E máis, un dos signos típicos de probar é mandar a alguén que se poña así e se vemos que esta parte da cadeira baixa é que temos xa unha atrofia do glúteo. Claro, os escritores teñen que ter síndrome do cu vago, polo menos. Escritores, camioneiros e moita xente. Bueno, tamén incluso as bailarinas, porque moitas veces, de feito de estar cos pés estirados, fan un alongamento dese músculo e tamén se altera. Pero, sobre todo, é por incidir no sedentarismo e a importancia de que nos movamos. E como recuperamos eso? Pois facendo exercicio. Sempre pasa por aí a solución, E Ti con poñernos a andar... E entón podemos utilizar ese... Que exercicios? A ver. E entón, por exemplo, podemos facer... Bueno, facer máis sinxelo. Primeiro, unhas sentadillas. E entón, como facemos as sentadillas a cámara? Temos que baixar. Baixamos e quedamos aí. Os xeonllos non poden pasar da punta dos pés. Brazos pa diante e nos quedamos aí en plan recto. Aí estás. Baixa máis, non baixaste suficiente. Aí estou, pero aquí non estou cómodo. E agora volvemos subir e baixamos. Eso é unha sentadilla ben feita. Vale, quedamos aí. Ángulo recto, non baixamos máis, que senón fastidiamos os meniscos. E podemos poñer de referencia unha cadeira para baixar ata onde este a cadeira e Temos aí logo no alguna, momento de tocar, erguernos. Por exemplo, e se non, estaría xa o que chamamos a sentadilla búlgara, que sería poñer un pé aí e baixamos. Complicas ainda máis. E baixamos aí. E subimos. E baixamos. Sentadilla búlgara. Iso sí que ten que tirar, E Nos despois... empezamos hoxe o programa poñendo a todo o público a facer sentadas. A ver, poñedemos de pé un pouquiño que xa que o temos ensaiado, a ver se as facemos como veña, temos va. que facelas. No, esto non pode facer o Esta público, muller, veña, Como que vamos. no? Comer unha tortilla de 7 kilos e isto non. A ver, É baixamos. explotación do público. Ese ejercicio que fixeste non son capaz. Primeiro, poñemos os pés a altura dos ombreiros, Claro, así de con tacóns abertos. é imposible. É máis complicado. E agora, baixamos, veña, vamos. Yo lo siento, yo me quedo. E agora subimos. Eu sinto que quedo aí, dixo. No, Oye, porque un esta aplauso, amiga está exenta que ela non pode polo xeonllo. Sí, señor. Incluso unha forma de facelo é facer a ponte. Vou poñer aquí. Que é tumbarnos, clavamos aí os talóns e subimos. E aguantar aí. Si nesta posición, despois de 20 segundos, empeza a doer a espalda, é que temos un problema dos glúteos. Onda. Vale. Esa é a posición. Pero é normal que se o fai agora calquera persoa, é normal que lle doa. Non debería. Non debería. É dicir, deberíanse cargar os glúteos, pero non doer. Pero Non se doer as nesa, costas, claro. se nesa posición empeza a doer a zona lumbar, é que tes un problema dos glúteos. Por entón estás cargando a zona lumbar porque os Claro. glúteos non soportan Non a suxeitan, situación. claro. Pero tamén pode ser que teñas a faixa abdominal un pouco débil. Pero aí teóricamente non a estás traballando. Pero tes que Ti apretalo. te estás levantando e apretando o Sí, cu. pero tamén tes que pechar as costelas. Sí, pero bueno, o músculo que traballan aí son os Sí, glúteos. os Entón, por glúteos. tanto, son os que tens que traballar. Se estás traballando abdominal é porque buscas compensar os glúteos que non Que están temos traballando. o cu morto, todos, Cu os morto. aquí presentes, polo Entón, visto. eso, sobre Al todo- centro público tamén, que xa están dicindo que sí, que Sobre todo a imos importancia fatal. de que esa situación, se non traballamos ese músculo un pouquiño, que produce moitos dolores de costas, moitos dolores de cadeira, moitos dolores de Sí, que non ten xeonllos. só un impacto estético de que quede o Es- cuiño máis redondeadiño exacto. non, senón que é un soporte das costas Exacto. que estamos eliminando aí. Bueno, pois a ver
haberá que poñerse a Tenemos que traballar o subir e cu. baixar. Temos que traballar o cu para revivilo e darlle unha nova vida ao noso cu. Que pasou, doutor? Resucitalo, sí. Estou onde xente cas pernas cruzadas. Iso tamén Iso é é malo. E iso... Mira, xa cambiaron, eso non vale, Iso é malo. Xa cambiaron. Claro, Por porque, qué? porque si nos sentamos e estamos cas pernas cruzadas, primeiro, a circulación arterial, que é a que leva o sangue aos pés, está comprimida. Pode subir a tensión arterial, sería transitorio. Pero, sobre todo, o retorno venoso está comprimido. Podemos favorecer as varices. E logo aquí temos un nervio, que é o nervio peroneo, que cando a perna se queda dormida, eso é porque o estamos comprimindo. Si eso facemos moitas veces, podemos lesionar ese nervio. E logo os homes, claro, o feito de ter as pernas aí cruzadas é que hai unha zona que está subindo a temperatura. E cando sube aí a Sí, está un temperatura... pouco máis abrigadiño. Ese home xa está rindo. Cando sube a temperatura, aí os espermatozoides empezan a subiar. Así? Claro. Non ve... Entón, Vale. Entón, cal sería a postura idónea? así, normal. Normal. Pernas normais. Logo, se temos falda, pois sentamos un pouco, lóxicamente, pero se non, pernas normais. Vale, pero eso, cuidado cas pernas cruzadas porque tamén ten repercusión, incluso moitas veces a xente cando se senta de cadeira, se senta de medio lado. E entón eso Eu fago acaba iso, inflamando isto de aquí, que é outro cánter, que é onde se insertan moitos dos músculos que veñen do muslo. E iso produce o que se chama trochanterite, que acaba sendo moi dolorosa, incluso ás veces os pacientes hai que infiltralos con corticoides É para bastante aliviar, común, coller ese tipo de posturas. para aliviar esa inflamación. O sentar. O mellor evitando esas posturas, estamos xa gañando en saúde, simplemente... Está vixiando Xa agora non o doutor. volta las pernas, Xa A ninguén, xente de Publi, así me gusta, tomar un nota. Mira, a min chamame moito a atención unha cousa que temos aquí, que isto, porque mira que tes traído cousas a este programa, pero isto tan de hospital nunca viñera a este plató. Isto é un soro. Sí, deste Normal e corrente. que Normal e te poñen, corrente. ¿no? Cando ingresas. Un soro que mercado no hospital vale 2,57 €. 2,57 €. Pero logo hai por aí algunhas clínicas que, si ti vas alí porque che din que eso é un suplemento vitamínico que te vas poñer de maravilla, que si tes unha resaca vai resolver a resaca, e que ademais que lle meten NAD é unha sustancia que produce o noso corpo, que o que axuda é a regenerar as células, retrasar o seu falecemento, Envellecemento, ¿no? Tamén repara o ADN, pero non está demostrado que eso, se non lo inxectan, consigamos algo. Eso simplemente é algo que temos nós. Pero hai certas clínicas que prometen que nese soro consigues todo eso. A soroterapia, que está agora tan en boga nas redes sociais e todo iso, ¿no? Exacto. Pero en vez de 2,57, sabes canto vale? Chega a valer 1.000 €. Porque te Carai. poñen ali nunha camilla a inyectar un soro que non vale para nada. E non só eso, é dicir, cando nos inyectan algo, porque isto non é en clínicas normais, é en clínicas medianamente clandestinas. E o que ocorre é que normalmente isto non o fai persoal sanitario, co cual cando che collen unha vía, perigo de infección, peligro de reaccións alérxicas, e logo que ademais nos están metendo sustancias que na que nos digan que é sodio, potasio, magnesio. Non sabemos. Si nos, Claro. bueno, exacto, pode haber cousas que incluso non sexan o que nos din. Pero aínda que sexa eso, nos están metendo minerais que o normal é que nos se os teñamos ben. Por tanto, pode haber un sobreaporte de minerais e, por exemplo, unha subida de potasio pode producir unha parada cardíaca. O sea que non é unha broma. Bueno, non sei se hai clínicas aquí en Galicia, porque igual algún Vale. pensa, No, pero pero que sí non por aí só- por Madrid, Sí, Valencia se ve. e Non só estes falamos sitios. de un dano económico que nos poden facer, porque dis que realmente non nos vai a aportar nada, sino que nos pode facer mal. Claro, é unha tomadura de pelo, non ten ningún aporte de ningún tipo para a saúde e que se nos pode complicar con reaccións deste tipo, incluso que pode haber sustancias que non coñezamos e que nos desencadea unha reacción alérxica porque un produto que metamos na vea, eso sí que produce reaccións alérxicas moito máis que as cremas que falábamos antes ou o que metas na boca, por tanto, bueno, pero fixadvos, ainda incluso a tomadura de pelo de 2,57 a cobrar ou a pagar 10, Unha estafa. digo, 1.000 €. Wow. Bueno, pois moito ollo con isto que nos venden da soroterapia. Creo que temos algunha consulta no público. Manola, quen é Manola? Sí, temos por aí, amiga. Manola. Voume sentar aquí con ela, porque hoxe en canto cheguei, que me puxen aquí a facer sentadas co público, ela díxome, eu non podo, e de feito, xa que estou aquí, quero aproveitar para facerlle unha consulta aviso, que moito Sí. che gusta a ti o doutor. Veña, pois contanos, Manola, que pasa? É A ver, algo do xeonllo, non? Eu quería saber por que Eh, me hincha tanto esta perna e que me doi moito, que non sou capaz de... Manola, esta Sí. perna que ten é moita artrose, Bueno, eso sí. Esta perna ten moita artrose e dixeronme que non te queren operar. De momento non. Hai que perder peso. Aparte de eso,
que non me dan dado a consulta para ir a dos rodillas. Eso hai que falar co consellero. No, pero estas rodillas, o todo que ten é moito... Eso doi. Sí, parece que doy. E doi aí. Parece Sí, que doy. moitísimo, aí sí, moitísimo. Apoia a perna un momentiño. Eso non doi xa. Vale. E isto doi. Perdón a cámara. Aí tamén doi. Bueno, aquí hai un poquinho de lesión neste ligamento, ligamento lateral externo. Vale, por eso doi un momentiño. Pero eso, sería importante baixar peso. Sí, pero porque senón eso... estes xeonllos teñen que aguantar todo ese peso. Eso xo estou intentando facer. Vale. No, Yeah. no, Eso intentando, di por aquí, amiga. Se perdín 4 kilos. Pero cal era a pregunta? A pregunta era que me podías recomendar po dolor. Que estás tomando? Estou tomando paracetamol e despois... Ai, que non me acordo agora. Notil, No, Lotil non, que non me deixa tomar. tramadol. O con eso non tramadol, nada máis. O dolor, nada máis. Home, a veces o que se pode facer é unha infiltración da rodilla. Do xeonllo. Pero non me fai nada, xa me fixeron. Pois vai haber que cambiar a rodilla, entonces, Pois Vai, mira, vai que poñer outra, Ou fixeronme o ano pasado unha infiltración, fixeronme aos 6 meses que me iban facer outra, pero estou esperando ainda por outra, pero a primeira que me puxeron, nanai. Claro, que nos comentaba ela é que ten pois unha dor crónica coa que convive diariamente que ademais te limitan para moitos movementos, non? é Que que- non podes dobrar ben o xeonllo. No, Claro. Pois imos facer unha cousa, doutor, non contabas con isto, pero todos os que están para aquí está a mitade para consulta e a mitade para receita. Sí, Deixemos traballar vengan aí, sen ao listas doutor de Viso espera. con Manola, que pase... Moitas grazas, doutor, dalle un aplauso ao doutor Viso, que sempre nos coida da nosa saúde.